compartindo mesa máis de 4.000 veciños e veciñas de toda a provincia. Hoxe hai representación aquí de toda a provincia, de norte a sur, de este a oeste. Son moitos homes e mulleres que decidiron pasar este día de convivencia, pero sobre todo son moitos homes e mulleres que queren seguir reivindicando os 365 días do ano para facer da nosa sociedade unha sociedade máis plural, máis xusta, máis equitativa, onde todos teñamos cabida e onde sexa unha sociedade integradora. O Día do Veciño cumpriu a súa maioría de idade. A Deputación colaborou un ano máis cun dos actos máis multitudinarios da provincia. Da veciñanza uniu forzas. É importante por moitas cousas. Primeiro que se conozcan, que se relacionan entre sí, que compartan os problemas que teñen os diferentes lugares da provincia e logo reivindicálos xuntos, porque ten moito máis forza que se van por separado. O Pazo de Feiras foi o punto de unión dunha data sinalada. Esa onde o principal obxectivo é, dende o respeto e o diálogo, loitar polo futuro da nosa provincia. Nós estamos para reivindicar. No seu día fixámolo ca hemodinámica, no seu día fixámolo co tren, e agora volvamos a reivindicar que o rural que non morra. Combatir o despoboamento e a falta de fixación das zonas rurais baixou un lema que defenderon os veciños e veciñas. Que teñen unha única intención de seguir mellorando a nosa sociedade e facendo desde a reivindicación, desde o respeto, desde a parte propositiva que tamén é moi elevada e, polo tanto, non sumándonos a reivindicacións que faz en este ano precisamente a esta de Lugo na defensa do rural. Un xantar popular que deu fe do bo ambiente entre asociacións. Nunha xornada de convivencia e confraternización. Conocémonos moita xente uns aos outros, que non nos conocíamos e agora temos unha amistade que antes non tiñamos. É unha unión, máis ben unha unión entre todos. Estamos todos moi contentos, pero isto debía de ser máis veces que unha vez al ano. Mirá, nos pueblos hoxe non hai naide, non? Entón, é a única forma de que nos teñamos de xuntar os veciños e verles polo menos unha vez ao ano. Que deu paso ás tradicionais sube de veciño. Un recoñecemento a dinamización e promoción do conxunto da provincia. Distincións para autoridades provinciais e autonómicas, entre elas ao presidente da Deputación. Sempre de agradecer que te reconozcan un traballo. Nunca sabes se é merecido ou non, pero en todo caso hai que agradecérselo e recibirlo con orgullo e con honra, porque ao final, cando é a Federación de Veciños que representan a asociación de toda a provincia, bueno, pois é de agradecer. Un día lúdico e festivo, no que non faltou música e baile, simbolizando a unión dos veciños como forza ao longo dos 365 días do ano.